benvidos a todos. Creo que é importante que estemos hoxe aquí para coñecer un proxecto que, no tempo no que estamos, é unha valentía. Para as que non o saibades, ela é Pincha e eu son Disco. Hola, pinchadiscos. Hola, pinchadiscos. En Pinchadiscos falamos de gastronomía e de cultura, porque postos a traballar, pensamos que mellor que facelo co que máis nos divirte. Para nós era moi importante dirixirnos a xente de a pé, ao consumidor, veciño ou turista de Santiago, para que atopen Pinchadiscos algo máis que unha guía de ocio, que poida ver como pasalo ben en Santiago, onde comer, pero tamén coñecer de preto aos artistas, os cociñeiros, os hostaleiros.